Ben, dende mañán e ata o venres celebrarase na nosa cidade o MIT Euromed 2011. Xa vimos dicindo hai meses cando anunciábamos que cerrábamos esta celebración na nosa cidade que esta é unha feira, unha importantísima feira dirixida ao mercado de incentivos, reunións e eventos que reúne en torno ás 200 persoas de empresas e organismos de viaxes e turismo de máis de 20 países. Este encontro, sin dúbida algunha, é moi importante para a nosa cidade porque fará de Vigo, durante estes días, o centro da actividade de organización destes tipos de eventos. Ao tempo desta celebración permitirá tamén, e este é un dato moi importante, que touroperadores e empresas do sector turístico e ademais tamén prensa especializada de todo o mundo coñezan a nosa cidade, coñezan os recursos que ofrece para a celebración de todo tipo de eventos. A nosa cidade está sendo xa, afortunadamente, un referente externo para a celebración destos eventos. 11 congresos que van a traer a nosa cidade en todo o 2011 a máis de 9.000 visitantes, con un retorno económico xa valorado de cerca de 8,5 millóns de euros.